Saudamos no noso magazín a Iván Puentes, concelleiro responsable de desenvolvemento sostible e medio natural no Concello de Pontevedra. Señor Puentes, que tal? Moi bo día. Que tal? Bo día. Falemos hoxe do Parque de Pasarón. Señor Puentes, en que vai consistir este proxecto de reforma deste parque? Bueno, o Parque de Pasarón ten unha necesidade importante, ou dúas, non? A máis prioritaria, bueno, pois o amaño do parque infantil, que ten dúas cousas urxentes, non? O primeiro, que os xogos están nun nivel de deterioro importante, porque xa o parque infantil máis antigo que nos queda na cidade, e ademais estamos falando dunha zona de Pontevedra que probablemente xunto co leste da cidade pois é a zona que máis medrou en poboación nos últimos anos e que, por tanto, pois tiña un parque infantil dimensionado para un número de habitantes que, bueno, pois a día de hoxe afortunadamente se ten multiplicado, hai máis nenos e nenas, máis familias novas e, por tanto, precisamos non só renovar o parque infantil, sino facelo máis grande e con, bueno, pois cunha maior capacidade de xogo, non? E en segundo lugar temos ali un problema tamén permanente que consiste, bueno, pois nunha renovación deficiente da auga que ten o estanque, porque é un estanque que se construiu no seu día sen desaugue e, por tanto, pois a auga pudre cada X tempo e é complicado mantelo en nunha boa situación, non? E, por tanto, o que planteamos partindo diso, pois é xa unha renovación integral e un replanteamento integral de todo ese espacio, non? Como dicía, incrementando neste caso, pois máis que duplicando a superficie destinada ao parque infantil, renovando absolutamente todos os xogos e incorporando xogos para todas as idades, facendo, bueno, pois máis amplo do que neste momento, chegando pois a nenos e nenas maiores dos que temos agora. Ese estanque sustituindo por algún elemento de auga, pero en todo caso que, bueno, pois que estea en boas condicións, garantizándonos que estea en boas condicións o resto do ano, e tamén introducindo unha zona deportiva, unha pista multideporte na parte de arriba do parque, na zona que xa este momento serve de campo de fútbol improvisado, pero que neste caso, bueno, pois este en boas condicións, teña porterías, teña canastas, teña elementos para xogar dun xeito algo máis ordenado e con maior divertimento do que temos neste momento. Haberá entón unha ampliación, non, de toda a superficie hacia esa parcela colindante, señor Puentes? Sí, efectivamente, non? Ali, ademais do que é a Praza de Pasarón, temos tamén entre a Rúa Leonardo Enríquez e a Avenida de Compostela, temos unha franxa de xardín, de terreo verde, que neste momento pois non se utiliza prácticamente para nada, e que o que pretendemos é incorporala á Praza de Pasarón, uníndoas pola parte de atrás dos edificios e tamén nesta zona, bueno, pois crear algún tipo de dotación, non? É verdade que nos parques infantís que estamos facendo nos últimos tempos, en vez de facer parques de catálogo que son iguais en prácticamente todas as cidades, estamos procurando darlle a todos eles unha certa dimensión local, un certo sentido do barrio no que están instalados, non? Tanto nos elementos de xogo como na propia decoración do barrio. Penso, por exemplo, agora pois no que anunciamos hai unhas semanas para construir en Pintor Laxeiro, no leste da cidade, que, bueno, pois o proxecto está pensado para que ese parque infantil estea decorado con motivos, con cadros, concretamente de Laxeiro, non? E, por tanto, que tamén, además dunha zona de xogo, sirva tamén como un elemento de difusión cultural e de contacto dos máis nenos e nenas coa cultura propia de Galicia, non? E da que teñen máis próxima. E neste caso, pois, evidentemente, estando en Pasarón, estando no barrio máis vinculado ao Pontevedra Club de Fútbol, pois parece tamén bastante natural que tanto a zona de xogos infantil como sobre todo esa zona multideporte da que falaba antes, que se creará na parte de arriba do parque, pois estean tematizados co Pontevedra Club de Fútbol, non? E que, por tanto, bueno, pois podamos ter tamén unha pequena homenaxe, unha pequena relación deste parque co estadio e co clube que desde hai décadas lle dá nome e lle dá sentido tamén a todo este barrio. Recibieron un centenar de propostas por parte dos veciños, non, para este parque, non, señor Puentes? Sí, a verdade é que máis dun centenar incluso, non? E a verdade é que, bueno, pois eso demostra que cando a xente se lle pregunta e se lle pide que opine, está disposta a participar e está disposta a aportar as súas ideas, non? E a verdade é que, pois, na mirande parte dos casos foron ideas, bueno, pois moi enriquecedoras e que, desde logo, nos abriron a mente tamén e nos permitiron ir máis aló do que inicialmente, o mellor, podíamos prever desde os servicios municipais, non? As ideas eran interesantes todas, é verdade que logo hai que pasalas polo tamiz
Muñiz pola peneira do posible e do realizable desde o punto de vista técnico e desde o punto de vista económico, pero bueno, sí que procuramos en xeral incorporar todas esas aportacións que, insisto, se centraban fundamentalmente en 3 cuestións, ou en 4 cuestións. Ampliar a superficie destinada a xogo infantil, solucionar os problemas que tiñamos que temos ainda a día de hoxe co estanque de auga, esta vinculación co Pontevedra Club de Fútbol e despois en xeral tamén unha sensibilización importante e unha demanda importante de manter o carácter verde da praza, é dicir, de evitar o cemento, de evitar convertir aquelo nun espacio gris, mantendo e potenciando incluso a praza de Pasarón como espacio verde, como espacio natural, non? E todo eso, desde logo, incorporase ao proxecto que vamos a presentar. E todo isto foi consultado cos veciños da zona, unha innovadora xestión do señor Puentes. Pois Iván Puentes, concelleiro responsable de desenvolvemento sostible medio natural no Concello de Pontevedra, grazas por explicarnos en que vai consistir esta reforma integral do Parque de Pasarón. Gracias, señor Puentes, que teña bo día. Gracias a vos, moi bo día. Isto é Pontevedra Hoy por Hoy, en Radio Pontevedra e Radio Pontevedra 10 Ataveiros.